nós queremos seguir ofrecendo aos cidadanos pues, unhos servicios de calidade, temos que compensar as reducións de dinheiro para políticas sociales, culturales, educativas que ten a Xunta de Galicia, e nun momento como este non é fácil, porque cada vez temos máis necesidades e cada vez temos menos ingresos. Reducense o da Xunta, por suposto non sabemos cual vai ser o que nos corresponde na participación dos ingresos do Estado, e iso pues, nos está retrasando. Esta herencia que estamos a administrar, que recibimos do pasado, do Partido Popular, como é que cada día nos vemos a necesidade de abordar indemnizacións importantes, como a que presentábamos onte, que non se conta con elo, pero, sin embargo, van ter un coste moi importante, pois os cuartos teñen que ser reducir. Eu creo que houve un seguimiento, que estou de acordo por parte da Xunta de Galicia, casi con lupa, durante estes anos, para verificar se, efectivamente, se iban cumplindo os compromisos e os plazos establecidos. O que non se entende moi ben, e é realmente sorprendente, que desde que houve un cambio de goberno, xa nadie está preguntando se se están dando obras ou non. E xa se está allanando o camiño para que previsiblemente, se vai me equivoque, este pasase do ano 2018. De momento creo que temos bastante traballo que temos aquí no Concello. Eu agora mesmo son o secretario xeral da agrupación local, la cual me debo, e en principio, pois, non se me pasou pola cabeza. Eso, o cual non quer dicir que se me pase dentro dos días, pero agora mesmo a resposta sería que agora mesmo non.